Benvides a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Comezamos. Hola, que tal, Iria? Hola Javi, que tal? Moi ben, e ti? Por aquí moi ben. E nada, tamén recordar que contamos co patrocinio de Puntogal, como vedes aí abaixo. E, nada, como sempre, gustanos facervos un breve recordatorio de por que a nos parece boa idea traballar con Puntogal si tedes algún proxecto web. Por, en primeiro lugar, porque identifica moi ben o contido, ¿no? Ter un dominio .gal identifica o contido de onde ven e, ademais, os buscadores atopan mellor estes contidos nas webs. E ademais, se unha marca, sexa unha marca comercial ou unha marca persoal, protexe e diferencia a túa marca. E ademais, como vedes, Puntogal axuda a proxectos que traballan en galego e dende Galiza, así que tamén creo que un factor diferencial e un valor engadido, e o máis importante é que o noso dominio que é en galego. Pois sí. Nada, animadevos, se aínda non o facedes, animadevos a rexistrarvos en dominio.gal. Ben, pois, se che parece, Iria, imos xa directamente ao que nos ocupa hoxe no directo, que imos falar con Sonia Villapol sobre a COVID persistente e hoxe cruzamos o charco, ímonos de directo transoceánico aos Estados Unidos de América e concretamente a Houston no estado de Texas, que é onde está Sonia. Así que imos saudala xa, que xa anda por aquí. Hola, Sonia. Hola, Hola, Sonia. hola Javier, hola Iria, ¿qué Que tal? tal? Benvida a Balea Vermella, este Twitch neste día da balea. Foi cadrar así, pero moitísimas grazas por aceptar o noso convite. No, gracias por la invitación. Primera vez que utilizo esta plataforma, Twitch. A ver cómo va. Ben, pois vou presentar a Sonia para quen aínda non a coñeza, aínda que Sonia é unha gran divulgadora e ademais este último ano tivo moito traballo co do coronavirus e dubido que haxa xente que aínda non a coñeza, pero por se hai alguén que aínda non o fai, contovos que Sonia é bióloga molecular pola Universidade de Santiago de Compostela e tamén doutora pola Universidade Autónoma de Barcelona cunha tese sobre os mecanismos de morte celular cerebral. Tamén estivo en Francia como investigadora postdoutoral e dende o ano 2010 vive nos Estados Unidos de América, onde traballou en varios centros de investigación punteiros e actualmente faino no Texas Medical Center de Houston. Ademais de todo isto, Sonia forma parte do equipo de investigación internacional da COVID-19, coordinando un equipo de neurocientíficos que analiza como afecta o coronavirus ao cerebro e o sistema nervioso. Teño que dicir tamén, para engadir, que, se non me equivoco, este ano Sonia foi nomeada como unha lucense do ano, se non me equivoco, non, Sonia? Recibiches esa distinción e ademais hai pouco tamén estiveches polo país polo tema das San Lucas, non? Sí, non estive no país. Bueno, Foi, estiveches foi, en sí, eh, virtualmente, digamos. a miña esencia nunca marchou do país, en realidade. O meu corpo anda por aí en varios países, pero eu sempre estou aí. Non foi un pregón virtual, o pregón das San Lucas, sí, foi un pregón pandémico o pasado venres. Pero sí, teño organizadas varias actividades. Estiven polo verán, eso sí, físicamente, presente. pero non agora estou aquí en Houston, sí. Correcto. Aclaramos o de Houston para a xente que vexa que Sonia está tan ben iluminada é porque ali aínda é de día, aquí xa é noite, pero que saibades que é porque está con 7 horas menos, se non me equivoco, non? Son a 1:45 aquí. Correcto. Ben, pois, se che parece, Iria, comezamos entón a ver que... O que tiñamos pensado para preguntarlle Claro. a Sonia. Bueno, e despois xa sabedes que podedes ir preguntando polo chat, vale?
A ver, ti es bióloga molecular, entón realmente dentro disto podría haber moitísimas áreas de coñecemento. Entón, para empezar, gustaríanos preguntarche que foi o que te levou a decantarte xusto polo tema das neurociencias. Pois sí, a especialidade que collín na carreira que fixen en Compostela, bioloxía, pois en terceiro escollín a especialidade de bioloxía molecular. E xa o tiña bastante claro antes de empezar a carreira que quería bioloxía molecular ou bioquímica, tamén me gustaba moito bioquímica, había daquela bioquímica en Salamanca, estiven a piques de facer bioquímica. E gustábame bioquímica, todo relacionado con bioloxía molecular, máis a nivel de investigación de laboratorio. Pero a medida que fun coñecendo un pouco máis, pois foi me interesando máis, unha das especialidades que me interesaba máis era a neurociencia. E foi así, non creo que en terceiro de carreira, en cuarto de carreira, máis ben foi cando empecé a traballar no laboratorio en Compostela, na Facultade de Medicina de endocrinoloxía, pero facían endocrinoloxía. Entonces estudiábamos as sistemas hormonais, pero na neurohipófisis, que é a hipófisis, as hormonas hipofisarias, a nivel de regulación, e como isto media distintos mecanismos no cerebro, e foi xa me empezou a gustar moitísimo máis todo o que é relacionado co cerebro, que a neurociencia, e decidín que de facer un doutoramento sería en neurociencia, e, polo tanto, empecé a buscar prazas e becas predoctorais onde pudera facer a tese doutoral en neurociencia e atopei algunhas en Alicante, en Madrid, a de Barcelona atraeume bastante a temática e a parte do grupo. E empecé o doutorado no 2003 en Barcelona, en neurociencias, por iso xa a partir de aí, de 2000, fai 20 anos, no caso, 19. Pero empecé antes en Compostela, porque non hai moitos grupos de neurociencias, hai moitos que estudian o peixe, a lamprea, non? O sistema nervioso da Sí, lamprea, non? non da lamprea, sí. Sí, bueno, estes grupos de máis de a nivel de peixe non me atraía moito, a verdade. Me gustaba máis a nivel clínico e despois estaba máis a nivel clínico que na Facultade de Medicina. Ti fixeches medicina en Santiago, Iria? Sí, Ou sí, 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 na sí, Facultade de Medicina, na claro. Facultade de Medicina. Pois estive en fisioloxía case 2 anos no grupo de Clara Álvarez Villamarín e Carlos Diéguez en endocrinoloxía, un grupo impresionante. Sí, de feito, creo Bueno, que tivemos que coincidir no tempo en algún momento, en cursos diferentes, sí, non, pero a ver, seguramente sí. ti eres máis noviña que a min. Claro, eu Cando te graduaches ti? rematei en 2000, non quero mentir, pero en 2005. Bueno, non moito. Pois Por eso. pareces ben nova. A verdade, sí, pois andábamos por ali. Tiña un filtro na cámara, en realidade. Xa, non, moi ben. Noraboa, conservaste moi ben. No, sí, eu rematei bueno, empecé en Barcelona en 2003, non? Empecé en Santiago, estaba no 2000, no 95, 96. Ujú. E si, nos últimos anos fixen un máster de endocrinoloxía que non rematei, porque depois xa empecé outro máster en neurociencias en Barcelona, pero si estive no grupo de endocrinoloxía, estaban tamén os outros grupos parellos de Rosa Seradís, de Villanueva, Carlos Diéguez, Clara. Bueno, era un equipo fantástico, segue sendo, no? A nivel internacional, son grupos de investigación moi bons. E facíase moi boa ciencia daquela ali, bueno, sígase facendo, obviamente. O tema era, claro, que pouca xente podía vivir da investigación 100%, non? Tíamos que buscar traballos alternativos e non había maneira a nivel de financiación para ter unha beca eran moi pouquiñas, entonces os que poidemos, pois escapamos e os que non, pois deixaron, e algúns afortunados quedáronse, pero bueno, son moi bons laboratorios. Agora mesmo están no CIMUS todos, non? Case todos. A última vez Sí. invitáronme a dar unha charla, creo que fai 2 anos, 3 anos, di unha lavandeira, non sei se coñeces. Sí, sí, claro. Sí, invitoume a dar unha charla no CIMUS e estaban todos os que estaban en medicina cando estaba eu. Estiven falando con algúns. Rubén Nogueiras, é espectacular, o equipo que ten, o recoñecemento de Rubén Nogueiras a nivel internacional en endocrino, en obesidade, todo o mundo coñece, non ten moi boa Sí. reputación. De feito, temos aí
cámara a María Pardo de Ah, Obesidade. sí, está María, María tamén a coñezo. Sí, virá de convidada E dentro dos Ángel, programas de e, Ángel. Anxo, e Ángel García, sí, a todos. Bueno, durante o tempiño que estiven ali, non? Pero bueno, son grupos espectaculares e moi bons. Xa teño que ter cuidado, a ver se vou dicir algo mal, No, pois mira, creo que tes aquí unha persoa polo chat que é lampreóloga tamén. Bueno, Así que, con todo o respeto, pero que non sí, temos sí. no, A sí, ver, claro, mira, os el que do nos grupo dedicamos de á clínica sempre nos parece como que o cerebro humano é máis interesante que o da lamprea, pero con todos os respetos. no, é o que hai proxectos de investigación, non, en Galicia para temas do mar, e pareceme moi ben, e podes estudiar moito, pero bueno, sempre tes preferencia, non? Se podes elixir por unha liña de investigación ou outra, mentres podes elixir, non sempre podes elixir. Ujú. Depende, precisamente deso, non, do que che pagan, quen che financia os proxectos. Igual como o laboratorio agora, non gustaríame investigar cousas fantásticas, pero ao final teste que ceñir un pouco a quen che dá o diñeiro, é o que é máis necesidade de investigar, temas así, pero sí, de temas do mar tamén, aquí coincidín con eles que foron os meus profesores de prácticas durante a carreira en Miguel, que tamén estaban en medicina, non? En bioloxía celular, e agora están en Alabama levan como na Universidade de Alabama, son profesores ali, levan como 20 anos. Estiven varias veces ali na súa casa. E así, o mundo é moi pequeno, ao final sempre vas coincidindo con xente que cadrache con eles en laboratorios fai anos e que valos vendo ou en congresos de neurociencias vexo moita xente. Por exemplo, de España, non de Barcelona, vonos ver sempre o Congreso Internacional de Neurociencias que se celebrou ou en New Orleans ou en Chicago ou en Washington, e vou ver a xente de Santiago de Barcelona moitas veces. Así que ao final o mundo da investigación dos científicos é así un poquinho pequeno, ao final vámonos coñecendo con o transcurso dos anos todos. E como acabas en Houston, e como, Pero decides Javier quedarte, vaya? xa chegas a Houston. Espera, date unha volta por Europa antes. Sí, bueno, É verdade, sí. na túa presentación falábamos do posdouramento en No, Francia, non? no, sí, Houston para min é algo recente. Xa levo aquí 4 anos, Claro. pero sí, despois de 5 anos en Barcelona, estiven en París, en 2 laboratorios, 4 institucións distintas, pero co mesmo grupo, o mesmo grupo. Non é que eu me cabreara cada vez que fora cambiando o laboratorio. É que o meu laboratorio facía moitas rotacións, os sistemas, para entender a investigación e o que pasa en España e o que pasa noutros países, obviamente hai que vivilo, pero son sistemas distintos por exemplo, en Francia ou en Europa ou aquí nos Estados Unidos a xente rota moito, non cambia moito vas cambiando de institución moi doado, non? En España alguén unha praza de titular nun sitio e aí se asenta e aí bota raíces, ramifícase nos departamentos e quedase aí estático, pero eso non acontece casi en ninguna parte. Case todo o mundo non fai así rotacións. E a miña xefa en París, pois si empezamos a traballar no Robert Debré, no hospital, perdón, a Lluxú, na Universidade de Pierre e Marie Curie, na Sexta, en Lluxú, no campus de Lluxú. E despois ela tivo que trasladarse a un hospital, entonces foi aí o meu primeiro contacto coa clínica no Hospital Robert Debré, que foi así, na mesma temática de investigación, pero máis a nivel de pacientes, de pediátricos, en bebés prematuros que traballamos ali. E despois deso, si, fai 11 anos, cheguei aos Estados Unidos en distintos sitios, no NIH, nos Institutos Nacionais de Saúde, despois estive nunha universidade militar, foi espectacular ali, despois nun centro de neurorexeneración, e despois fui profesor na Universidade de Georgetown 4 anos, e despois sí, agora sí, xa estamos en Texas. Mira, Sonia, preguntan por aí que tal Houston para vivir, porque escoitei que pode ser moi aburrida para os galegos. Non, aburrido, por que? Non, aquí é a vida.
a todo riesgo. Tanto che ven un furacán que non sabes se vas a estar vivo o día seguinte, canto, bueno, tes unha serpente aí no xardín ou que isto é toda unha aventura, quen se vai aburrir aquí, que va. Sinceramente, a mí gusta moito o clima de aquí, a verdade. É un clima así húmido, sempre fai calor. A non ser cando ven un furacán e, bueno, pois tes que esconderte nun sitio da casa onde sabes onde non che vai levar. Pero non, é unha o clima é estupendo. Despois de pasar tantos anos na zoa de Maryland e de Washington, que a neve é o frío, desde que se che pega nos osos, frío horrible, que non é como de Galicia nin en comparación. Ali en Maryland poste a menos 20 grados e non te enteras. Que se non te Pero enteras, iba a facer o chiste de ser de Lugo, pero non. igual 20 menos 20 grados é xa un No, pouco no. excesivo. Pero que non, Que va, no, ali, aparte é perigoso, non, porque chegan as temperaturas son tan baixas que ao mellor Efectivamente. conxelas, te vas andando e conxelas nin te enteras. No, é verdade, o clima de Maryland non o boto nada en falta, pero ben, aquí isto non, Texas é un estado, bueno, que é moi distinto aos outros, depende con que o compares, non? Cada estado en Estados Unidos é un mundo moi distinto, que a xente pensa que Estados Unidos é todo igual, para nada, incluso a xente, o acento, a maneira de ser, a xente de Washington é moi mal educada, van en plan negocio, estilo hora punta, aparta de aí que teño presa, eu iba cando tiña que ir no metro, pois no metro era, bueno, un caos, bueno, mesmo que en Barcelona ou Madrid, non? Pero en Washington é xente moi rude, moi mal educada, non é, no, en xeral, obviamente. E despois chegas aquí, na xente tejana ten esta máis cultura hispana, máis amable, máis tranquilos, cambia moito o que é a mentalidade da xente tamén. E ben, tamén ali hai moito máis ao norte, en estados do norte, Nova York, Washington, hai máis políticas de esquerdas, aquí son todos de dereitas, aquí é máis distinto, pero bueno, en certos aspectos tampouco se nota, non? Pero no que é no día a día non se notan moitas, pero si nas políticas que se aplican e todo isto, si. E pois ten outras ventaxas, por exemplo, aquí a vida é máis barata, non? Os salarios máis ou menos son o mesmo. Bueno, podíache estar falando de Estados Unidos toda a hora, pero aquí si a vivenda é máis asequible, é máis, incluso nos supermercados cambian, non? O mesmo supermercado, a mesma compañía, sabes, o mesmo todo, os prezos son moito máis altos ao norte que aquí, por exemplo. Entonces, a nivel de calidade de vida, isto notase moito, por exemplo, os estudantes, os doutorados, postdoctorais, cando veñen facer estancias de investigación, sabedes que aquí nos Estados Unidos hai un salario fixo para os estudantes de doutorado, non? É os estándares dos Institutos Nacionais de Saúde que teñen un salario. E moita xente non quere ir ás grandes cidades, como San Francisco, que é unha cidade impresionante. San Francisco é unha das máis fermosas que vi nunca, é unha cidade moi europea, pero é que é carísimo, ali un piso costa, bueno, como $5,000 ao mes de alquiler, é exagerado. Entonces, claro, moita xente que quere ir a vir a Estados Unidos e vivir en cidades así atractivas, pero non pode permitir porque o salario é estándar para todos os lados. Entonces, tens que elixir un pouco estados non un pouco máis aburridos, que non hai moito que facer, ou cidades pequenas, porque podes pagarte un alquiler ou podes pagarte ou ter unha calidade de vida un pouco que che pode permitir, non que teñes que ter dous traballos. Entonces, eses contrastes sí que se notan cando ves por poucos anos, non? Depois xa cando estás máis establecido xa vas mirando moitas circunstancias, pero non, aburrido para nada, hai cousas que facer, o que pasa é que sempre hai moito traballo en riba. Entonces hai que priorizar. Ben, pois se che parece, metémonos entón no que é a túa investigación. Queríamos preguntarche un pouco como xurdiu ese interese por investigar os posibles efectos da COVID-19 no cerebro. Que digamos que en principio o coronavirus era un tipo de virus con efectos máis ben no sistema respiratorio, non? Como xurde ese interese polos efectos neurolóxicos da COVID-19? Pois si, cando empezamos a mirar
analizar realmente a estrutura deste virus, en marzo empezamos a xuntarnos e a falar do tema, pois decatámonos de que a espiga do virus non ten os sitios de anclaxe son os receptores estes AC2, non? Que son os receptores da angiotensina, Ajá. foi precisamente estes receptores, este eixe de renin-angiotensina, te coñecerás, Iria, non? De que controla todo a hipertensión e todo isto. Eu estive traballando moito con hipertensión e como cos sartanes e cos estes bloqueadores dos receptores de AT1, da angiotensina 1, pois como bloqueando isto, pois é neuroprotector. Entonces, sabes que os AC2 están no mesmo sistema e coñecendo a expresión destes receptores en todos os tecidos, pois xa tiñamos unha idea da magnitude, non? Se o virus entraba no organismo por o sistema respiratorio, pois había unha vía de entrada ao sistema nervioso que xa coñecíamos por outros virus semellantes, non? Como a herpes, as paperas, etc. Entón sabíamos que iba a ser neurotrófico e invasivo e que iba a afectar o sistema nervioso, o cerebro, a médula espinal. Entón era xa evidencia porque coñecíamos a vía de entrada do virus. E nestes receptores principalmente, estes receptores sabemos onde se expresan, en que tecidos, en que células, e foi o primeiro que nos chamou a atención de eso, de que iba a ter un efecto neurolóxico segurísimo. Sí, científicos polo mundo, din aquí. Sí, decía Lovelace que tiñamos que facer un especial de científicas polo mundo e que nos contan estas cousas como a que acaba de contar Sonia sobre a vida nos Estados Unidos. Claro, eu xa levo 11 anos aquí, pero podería facer outro especial de a vida dos científicos en París, tamén en Francia, que tamén é moi distinto, pero si hai estou na Asociación de Científicos Españois en Estados Unidos, que creamos en Washington no 2004, e digoche que hai moitísimos máis científicos fora de que a xente se imagina, decir, e non só de agora, que xa levan aquí 20, 30 anos, hai moitos grupos de españois que nos Estados Unidos que levan aquí un montón e que están recollendo nos seus laboratorios sempre xente de España ou de Galicia, pero, bueno, é exagerado, non sei, aquí en Houston, seremos como 200 ou así. Na zona de Washington moitísimos máis, que non hai un censo, nesta asociación somos 1000 e pico, pero creo que se multiplicaría por 10 ou máis. Os españoles que estamos fora. Tamén dá unha idea seguro. un pouco da precariedade da investigación no Estado español, non? Bueno, sí, ou das outras boas oportunidades que hai aquí. Non sei, depende como queiras ver o vaso medio cheo, medio cheo, medio vacío. Sí. Nada, iba a comentar antes que, polo que decías do tema dos virus neurotróficos, non? E da relación entre a inflamación e as patoloxías cerebrais, que tamén con relación ás enfermedades psiquiátricas, non? Hai determinadas patoloxías que tamén unha das hipóteses que se baralla, non como causa única, sino como posible factor implicado, son as infeccións víricas ou ben na primeira infancia ou ben durante o embarazo. No, eso unha das hipóteses que explica, por exemplo, a maior prevalencia de esquizofrenia en nenos nacidos en primavera, porque supón que se conceberían durante o inverno, que o embarazo tería lugar durante o inverno e unha das posibles hipóteses sería esta. Entón, todos estes procesos de inflamación e de infeccións virais teñen máis que ver co tema neurolóxico e co tema das neurociencias, ¿no? do que a priori podería parecer, ¿no? Que nos parece que con todo este tipo de virus, pues, o que decía Javi ao principio, ¿no? Que son fundamentalmente respiratorios, pero no organismo as cousas non funcionan así, non son comportamentos estancos. Sí, ti xa sabes, non, Iria, de as persoas que teñen problemas neuropsiquiátricos son persoas de alto risco para a COVID. Eu creo que pode que seña o factor demográxico like terceiro ou así, das persoas vulnerables a sufrir peor desenrolo da COVID grave. Bueno, todo o espectro de esquizofrenia, por exemplo, persistente, ten esta probabilidade de mortalidade
maior coa COVID, incluso despois de axustarse todos os factores de risco demográficos e médicos e clínicos, non? De feito, é o modelo xeral dos factores do risco da poboación e o diagnóstico da esquizofrenia. De feito, aquí foron os que este grupo da poboación os que se vacinaron antes como factores de risco, e non só esquizofrenia, enfermedades bipolares ou outro tipo de enfermedades psiquiátricas. Si, é certo, non é? Unhas das razóns é isto, a inflamación é a causa do incremento da inflamación sistémica durante o desenrolo da COVID, que pode levar a desenrolar peor, desenvolver peor a enfermedade, non é? E a adiantarse máis os riscos e todos estes factores. Son mecanismos biolóxicos e psicolóxicos combinados, pero que a raíz tamén pode ser a inflamación. Sí, parece moi interesante isto que acabas de comentar, de que hai que axustar os factores de risco, ¿no? Como este é un programa de divulgación, bueno, explicar. Claro, Sonia refírese a que hai moitos outros factores que poden afectar, ¿no? Cando facemos un estudo aos resultados. Entón, nese sentido, sempre temos que calcular canto peso poden ter esos outros factores, ¿no? A hora de illar un só factor de risco, ¿no? Como que neste caso a COVID. Por exemplo, no caso dos pacientes con esquizofrenia, son persoas que en xeral teñen peor saúde física. Entón, por múltiples motivos, porque teñen máis dificultades para o autocuidado, porque consultan máis tarde. Entón, estos serían, por exemplo, factores que teríamos que illar de alguma maneira, ¿no? Para despois poder atribuir a COVID o risco, ¿no? O risco relativo que supón a infección en sí, ¿no? E non só a mala saúde xeral. Non sei se me estou explicando ben, Sonia. Sí, non, explicache o mellor camín. Non, está ben. Eso é certo, non hai que ter é o mesmo paralelismo que podemos asociar ao que o virus causa ansiedade ou depresión, pero hai que poñelo no contexto de se a ansiedade realmente pola pandemia ou a ansiedade é que che produce esta inflamación que causa o virus e che desencadea outro tipo de patoloxías, entre elas enfermedades neurolóxicas, como estas psiquiátricas, neuropsiquiátricas, sería máis ben. Pero sí, son factores de risco. Mediante estes procesos de inflamación, como pensades que afecta concretamente a COVID ao cerebro? Pois, como ben sabes, hai varias teorías da afectación. Eu digo que hai como 3 vías principais, non? Que o SARS-CoV-2 que afecta o cerebro, pois primeiro é pola entrada de vía directa, pola respiración, polo nervio olfativo, polo epitelio olfativo, pode ser a través da sangre, polo sistema inmune. E hai outra vía que tamén me gusta bastante estudiar nela, porque é pola vía intestinal. O virus que se acumula nos intestinos pode, polo nervio vago, afectar o cerebro directamente tamén. Pero a máis típica, que xa se observou noutro tipo de enfermedades virais, é polo o neurotropismo xeral, non? Que é cando o SARS-CoV-2 produce esta infección primaria no epitelio olfativo, e polo epitelio respiratorio, despois o epitelio olfativo, que se pode inflamar, e despois é o punto de partida para que chegar ao bulbo olfatorio e chega ao cerebro por estas vías neuronais e daña estas conexións, estas células nerviosas do bulbo olfatorio, e isto xa estamos falando de sistema nervioso. E fíxate, hai un estudo que non sei onde o terei, pero publicouse fai pouquiño, de un estudo de Inglaterra, curiosamente, que sabes que para a xente que estudiamos xenómica e tamén comparativa, pois hai bancos de cerebros, digamos, bancos de datos, biobank se chama, non? Entonces, en Inglaterra había un bastante importante, de 45.000 persoas, que fixeron escáneres de cerebro e mediron distintas rexións do cerebro, non? Despois no 2014, creo, non? Fai uns anos. Estaban aí almacenados estes datos, non? Pois destas 45.000 persoas analizaron as que se contaxaron da COVID e fixeron outra vez o escáner, fixeron estas medidas, non? De distintas rexións do cerebro. E curiosamente atoparon unha diferencia de disminución da materia gris. Isto xa se vira en algúns estudios clínicos moito ao principio, o ano pasado,
pero realmente este estudo é impresionante porque son moitos datos, non moitos individuos, moita xente tratada que sobreviviu a COVID e depois mediron distintas rexións do cerebro e viron que o grosor do tecido este da materia gris pois cambiaban lóbulos no lóbulo frontal, sabes que ti sabes, lóbulo frontal que é o razonamento, o movimento das emocións que ven estar aquí, non? É o máis o lóbulo que se encarga da linguaxe, da atención. E tamén atoparon cambios no lóbulo temporal, que é o que máis ven neste lado, que é onde que conecta a audición, a memoria, a aprendizaxe. E curiosamente, sabes, o lóbulo temporal é o que alberga a rexión que se encarga da memoria, que é o hipocampo. O hipocampo é destas rexións de guardar os recordos, a memoria a corto prazo e a longo prazo, e curiosamente foi unha das rexións tamén que se viu afectada, non disminuía. E que significa isto a largo prazo? Pois, o mellor nada, o mellor esta xente se recupera ou pode que algunha que seña un avance no deterioramento cognitivo a largo prazo, non? Que pode desencadear unhas enfermedades a longo prazo nese sentido. Ben, son estudios moi preliminares, levamos 1 ano e medio, case 2 anos de pandemia, pero, bueno, os datos hai que analizalos con lupa e como ben dis, non extrapolar e poñelo todo no contexto e elixir os controis adecuados, porque, claro, toda esta xente, co tempo, sabemos que o cerebro vai disminuindo no seu volumen, porque a medida que envexecemos, o cerebro vai se facendo máis pequeniño, vai se deteriorando todo, non? Entón, hai que elixir os controis adecuados, a xente que da mesma idade, que non pasou a COVID, a xente que pasou a COVID, e analizalo todo ben, pero sí, en principio, os datos que observaron é que os que sufriron a COVID, incluso a COVID leve ou moderada, pois tiñan unha disminución na materia gris. Entón, é un tipo de afectación cerebral pode que quedara en algunha das persoas. Entón, todo isto require moitos estudos e moitos análises para dar con un tratamento acertado e analizar todo ben. Isto non sei que veña. No, eu iba a decir que para continuar un pouco o que temos aquí pensado, iba a decir que os teus traballos pois aparecen os estudos sobre os procesos inflamatorios e que, curiosamente, o coronavirus ten unha resposta inflamatoria, digamos, moi particular, non? Entón, podes explicarnos un pouco que este tipo de resposta que ten o coronavirus cara a estes procesos? Sí, como os comentaba, o sitio de anclaxe do coronavirus son estes receptores, principalmente, non? En conxugación con outros receptores que xa non vou entrar neles porque é unhas letras moi largas, pero o que fan é isto, o coronavirus anclase nele. Que células o teñen? Principalmente son as células do cerebro, as células gliais, é dicir, os macrófagos, as células da microglía. Estas son as células inflamatorias por excelencia, non? As células macrofáxicas. Pero tamén, curiosamente, o que sabíamos xa con toda a certeza que eran as células endoteliais. E se pensáis onde están as células endoteliais, as células da vasculatura están nos vasos sanguíneos. Dime un sitio do corpo onde non temos vasos sanguíneos, é difícil non atopar. No cerebro tamén. Entón, que pasa? Que cando hai inflamación, cando estas células, o virus interactúa con estas células, pois producen uns componentes, unhas proteínas, as citoquinas, a famosa tormenta das citoquinas, as quimoquinas e todo isto, e o que fan é que liberan tóxicos e dañan, producen danos nas neuronas, noutras células gliais, producen unha morte, unhas zoas necróticas, poden producir mini trombos no cerebro, que era tan común. Produce hipoxia no cerebro tamén, é dicir, hai rexións que falta de oxígeno total. Levo 20 anos estudiando a hipoxia no cerebro, é dicir, se hai falta de oxígeno, as neuronas morren, levo 20 anos buscando un tratamento para que esas neuronas sobrevivan e non hai maneira. Así que imagínate o que pode significar. Cando hai pérdida neuronal en calquer tipo de patoloxía, en ictus, en danos cranoencefálicos, no Alzheimer, no Parkinson, cando tes
cando acontece isto é moi difícil de rexeneración. Traballo nun centro que se chama Centro de Neurorexeneración, e ainda así non damos atopado moita cousa. Inténtase, pero é complicado, é o do peor que pode pasar a nivel neurolóxico, no meu entender, que é iso, que as neuronas que se danen, e cando hai dano neuronal por esta inflamación que causa a fonte, pois é esta, o virus, pois é o problema, non? Entonces, estas produce a rotura da barreira hematoencefálica, pois xa a inflamación. Isto significa que o virus ou bacterias pois, poden penetrar no cerebro e danar o parénquima cerebral, e tamén isto é mal, especialmente eso, non, estes pequenos trombos que poden ser incluso vasos sanguíneos que rompen, entonces hai como mini derrames, isto tamén acontece. Incluso, fíxate, isto era un dos primeiros datos que tiñamos ao principio, cando na fase aguda da COVID, cando a xente estaba hospitalizada, o 3% sofrían ictus, os pacientes, non? Os pacientes graves, parece unha porcentaxe moi alta, porque sabes que non hai, a non ser que se trate inmediatamente, nas primeiras hai unha ventá de tratamento de 5 horas, a non ser que se traten rapidamente non hai moita cura, porque hai un tecido neuronal que se perde e nunca máis o recuperas. Entón, estás que os tratamentos basicamente non fallan, non? E tens que vivir con rehabilitación para volver a mellor perdes mobilidade, bueno, todo o mundo sabe o que acontece depois dun ictus, non? Bueno, era algo que me impresionou moitísimo. E, sobre todo, tamén, algo que nos deu un pouquiño de alento, algo de optimismo, é que estes AC2 non están expresados moito nas neuronas. Entón, hai unhas células no cerebro que tens que cuidar, son as neuronas, en que as células de glía morra algunha, bueno, estas podense reproducir, pero as neuronas non se reproducen tanto, non? Entón, non hai moitos receptores do AC2 nas neuronas, non? Entón, iso en teoría é bon, pero claro, as neuronas poden morrer pola inflamación das outras células que están afectando. Entón, pode ser unha morte indirecta causada pola COVID das neuronas. A mellor é un pouco rollo todo isto, pero basicamente é o que estudiamos no meu laboratorio, por iso entendíamos os mecanismos de como podría afectar o virus, porque non deixen ser os mesmos mecanismos que observamos no Alzheimer, no Parkinson, en distintas rexións do cerebro, nos ictus, son sempre os mesmos, non? Entón, sabemos como o que non temos é un tratamento moi eficaz. Porque, claro, hai moitos tratamentos. Traballamos con células NAI que rexeneran as neuronas e entre esas células NAI volvense a nacer novas neuronas ata tratamentos antiinflamatorios con nanopartículas. Temos todo tipo de investigacións, pero non hai, hoxe en día, alguén ten un problema deste tipo, ben pola COVID ou por calquer outro tipo de accidente cerebrovascular, e non hai un tratamento eficaz. Sí, é que estes... Non diré. Non, nada, dúas cosas que me viñan agora á cabeza, non? Por unha banda, o tema que dis dos ictus, que se falou tanto do tema dos accidentes cerebrovasculares relacionados coa vacina, cando en realidade a propia COVID producía ictus en moita maior proporción, non? Entón, ás veces, a min tamén me unha reflexión a como, bueno, é unha cosa que repito moito, pero que cada vez que aparece o tema, saltame moito á vista, non? Como se manexa o tema da información durante a pandemia, non? Como ás veces se fixo unha certa hipertrofia de certos efectos secundarios e despois de consecuencias da COVID, pois, falouse menos, non? Iso por unha De banda. feito, decía tamén eu por engadir isto para que non se me esqueza que é ben o que dis ti do tema da mala información. Decía Sonia o da hipoxia. Eu recordo ao principio da pandemia o bulo aquel que existira sobre o uso das máscaras que provocaban hipoxia. Estamos en que o que provoca a hipoxia é a propia enfermidade. Pero claro, eu non sei se recordades que había certas informacións de que o uso de máscara prolongado pode provocar hipoxia, todo isto que eran unhas auténticas barbaridades, pero de feito, había vídeos de ciruxáns con pulsioxímetros, non? Que a mí é moi absurdo, porque hai personal médico que necesita levar máscara durante horas, prácticamente todos os días, e evidentemente a xente non morre. Claro. Nin ten ningún problema de saúde por iso. Sí, creo que se publicou un artigo e despois veu retrato, non? Veu
como que protestaron e o quitaron, non? Un artigo relacionado con eso, non? Que as máscaras producían hipoxia. Non, era falso, eran Claro. datos fake news. No, pero o tema da COVID máis donde afecta máis seriamente ao cerebro é polo dano endotelial. Xa se acaba de sacar acabase de publicar esta semana mesmo un traballo que ainda non me deu tempo a ler, pero eso que daña as células endoteliais. Entonces, se dá no sistema capilar é que basicamente é unha enfermidade cardiovascular. É o primeiro que se pensa. Máis que unha enfermidade respiratoria e cardiovascular cando o virus entra no torrente sanguíneo, porque xa hai unhas células ou uns tecidos que teñen máis concentración, máis proporción de expresión destes receptores de AC2, son estas células endoteliais, e, bueno, temos todas partes, pero tamén, curiosamente, nos intestinos. Hai unha concentración tremenda. Incluso foi polo que temos un proxecto no laboratorio estudiando esta conexión do cerebro e dos intestinos en resposta a COVID, pero, curiosamente, non, cando se fan os test, as PCRs, non, que se decían que deberse de facer a PCR realmente nas feces, na caca, digamos, porque atopáronse restos de virus ata 9 meses ou un ano despois de pasar a enfermedade. É dicir, son residuos virais que non se sabe moi ben que fan. É dicir, sábese que estas proteínas de espiga ou estes restos do virus non están replicando. Senón, unha persoa estaría... non se están dividindo e non se están invadindo outros tecidos, pero están provocando inflamación local no intestino. E iso é gravísimo, porque se tes inflamación intestinal, pois afectache ao sistema inmune e afectache tamén ao cerebro por vía indirecta. E iso é unha realidade que a xente, bueno, que é unha das asociacións que temos, non? Unha das causas que podemos pensar que a COVID persistente, pois unha das causas é porque temos a acumulación destes restos virais en tecidos, tanto no epitelio dos intestinos, etc. E isto xa ven ligado á flora intestinal e aos cambios da microbiota e todo o rollo. Porque como funciona iso? Pois, Que relación ten a microbiota nisto? Esta sería a vía de entrada no cerebro a terceira, non? A primeira polo nervio bulboolfatorio, polos nervios, polo epitelio respiratorio, a segunda polas células epiteliais que rompen a barreira hematocefálica, o virus que circula pola sangre, digamos, e a terceira sería cando che queda acumulados estes restos virais no epitelio dos intestinos e cambia a flora bacteriana, e esta flora bacteriana pode producir toxinas ou mesmo o virus pode duplicarse e divídese moi facilmente nestes epitelios tamén ao principio da enfermedade, e hai distintas vías de comunicación do cerebro co intestino, e unha delas é o nervio vago, non? E o nervio vago conecta con rexións do cerebro do hipotálamo, por exemplo, directamente, e son centros de control da ansiedade, estas rexións do cerebro, ti sabes, non? Ti sabes, non, Iria, que o hipotálamo ten rexións que con neuronas que se activan donde se produce a oxitocina e todo este tipo de hormonas que conectan directamente co nervio vago. Pois entonces esta é unha das hipótesis que o virus pode viaxar a través do nervio vago dos intestinos ao cerebro. E non só o virus, tamén o virus pode alterar as bacterias, estas bacterias producen toxinas ou neurotransmisores que teñen un efecto negativo no cerebro tamén. E iso é unha das causas que pode ser, non, que produzca estes trastornos neurolóxicos que vemos na enfermedade a largo prazo, etc. O que estamos facendo agora é investigar os cambios, que tipo de bacterias cambian. Xa miramos as bacterias que cambian no transcurso da enfermedade aguda nas primeiras 2 semanas e xa se identificamos, temos xa o traballo escrito, máis ou menos. E agora estamos analizando as mesmas persoas, as que sufriron a COVID persistente e as que non, se os cambios de bacteria siguen continuos ou se se restauraron estas bacterias, as malas polas boas, se pode ser un factor para unha mellora, non? Para a xente que ten COVID persistente, pois para axudarlle a recuperarse canto antes, non? Modulando esa flora intestinal. Este é un traballo, si levamos os pacientes que empezamos a recoller as mostras en
en agosto do ano pasado, pois leva 1 ano e medio, non? Ora vamos a rematar ora en Nadal rematamos a análise de 1 ano e medio despois, os que sufriron COVID persistente, pois como se podería determinar ben como biomarcadores ou como tratamentos. E, bueno, a flora intestinal, a microbiota e o microbioma é fundamental para no manexo de todas as enfermedades, pero descoñécese moitísimo, pero as enfermedades que están relacionadas con inflamación, máis que nada, porque son moduladores da resposta inflamatoria. E como decías, como se modula a flora intestinal exactamente? Hai distintos tratamentos, nos tivemos un con taninos, que era un extracto dunha árbore que, bueno, non funcionou moi ben. Reduciu un pouquiño a inflamación na fase aguda, pero como que non, non sempre todo vai funcionar. Pero hai probióticos. O que hai que pensar é que cada persoa ten o seu como o seu código de barras, non? Das bacterias que tes. O mellor as bacterias que tes ti fanme daño a min, ou as bacterias... Entonces, cada un ten que saber o seu, a nivel basal, que tipo de bacterias ten, en equilibrio, en armonía, e se hai algún tipo de alteración é cando pode inducir, favorecer que aparezcan unha enfermedades ou non. Entón, un ten que saber a priori cales ten, e se hai un cambio pola COVID ou outro tipo de enfermedade, pois estas bacterias cambian, non? Entón, tens que saber regulalas, axustándoas coas que se che desaparecer, non? Se tiñes un tipo de bifidobacteria ou de lactobacillus que era beneficiosa e despois dunha enfermedade ou o mesmo cancro tamén pasa, non? Ou temas así, pois desapareceche, pois hai que repoñela para que volva ao seu equilibrio que tiñas antes e che produzcan todos os componentes metabolitos beneficiosos para a saúde. E depois hai a nivel de prebióticos, que é o máis axeitado, non? Claro. Por exemplo, na COVID sabedes que o 80% dos pacientes que requiren unha hospitalización tiñan deficiencias de vitamina D. A vitamina D xa se viu que era fundamental para como tratamento ou prevención da COVID, para levar a enfermedade máis mellor e non para a severidade da COVID. E pois vitaminas de A, D, C ou E, ou os ácidos grasos omega 3, todos son... Hai ensaios clínicos como con estes prebióticos. Os prebióticos, digamos, é a comida das bacterias. E as bacterias son os probióticos. Entón, hai que ter, obviamente, a dieta, super importante, o exercicio, a dieta, e todo isto fai-nos ter un sistema inmune fortalecido. E todo isto favorece que o desenrolo da COVID ou calquer outro tipo de enfermedade infecciosa pois transcurra mellor e te recuperes antes. Decía aquí Tilvegal que... Sí, diría, sí, creo que vamos a decir o mismo. Sí. Nada, que pregunta por aquí Tibegal se se están facendo análises para saber que bacterias tes antes do desequilibrio. Xa, pero que isto naide fai, non? Xa. Oxalá. Os pacientes que están nos estudos clínicos, sí, teñen a nivel basal, incluso, bueno, antes de vacinarse, estamos mirando se as vacinas cambian a microbiota tamén. E despois, pero bueno, isto xa é que é ensaio clínico. Pero seguramente, non sei, ponlle en 10 anos ou mellor menos, xa hai hoxe en día clínicas privadas que che fan, pero isto vai ser que é a medicina personalizada que vai acontecer en algún momento, en algún punto, non? Que vas ao doutor ou médico e che fai pois, unha análise da flora microbiana, da microbiota, dos metabolitos, dos tóxicos que poidas ter, e que faiche como cando vas facer un chequeo de análise de sangre, non? Pois o mesmo. E a partir de aí podes atopar en algún tipo de metabolito un desaxuste e cando podes modulalo e tratalo, porque estas pequenas cousas, pois, é o que comentaba Iria ao principio, non? Cando de cativos moita xente colle infeccións e isto durante todo o transcurso da súa vida non se enteran de que a teñen, non se detecta, non se fai ningún tipo de diagnose e desenrolas outras enfermedades, sobre todo neurolóxicas. E é moi, non se sabe moitas das causas de enfermedades psiquiátricas, non? Pois moitos casos son a raíz disto, pois o mesmo tamén coa microbiota, non? Hai bacterias que poden ter efectos a largo prazo bastante prexudicais e mellor foi unha alteración na microbiota que colliches cando eras cativo, calquer tipo. Antes que a leite, por exemplo, bebías así directamente da vaca
E moita xente colleu bacterias que tiveron, pero isto xa serían bacterias patolóxicas, non bacterias da microbiota que ven en simbiosis contigo, pero ben, non todo o mundo ten un equilibrio nese balance, entonces sería moi necesario de facer, non? Para, non só como biomarcador de enfermidades. Sabedes que os anais da microbiota e os cambios faise moito en pacientes con cancro para ver se os tratamentos se responden mellor aos tratamentos. Entonces, sabéis que uns pacientes de cancro non responden ben e isto débese porque teñen alteracións na microbiota, entón cambien esa microbiota e despois o tratamento funciona. Isto estáse facendo hoxe en día. Aquí no. Os famosos trasplantes de feces, non? Que deron Sí, tanta coña ao principio, pero que realmente era un tratamento moi eficaz. Sí, non, super eficaz. E, bueno, xa non hai enfermedades gastrointestinais como a enfermedade de Crohn disease, a enfermedade de Crohn e outro tipo de patoloxías intestinais que é vivir cunha enfermedade crónica toda a vida con problemas e que ao final acabanche afectando polo eixe de cerebro e intestino, acabanche afectando a nivel neurolóxico, non? Pois vivir con isto toda a vida é facer un trasplante fecal ou unha limpieza con antibióticos é unha restauración da flora bacteriana e cambiar completamente, recuperarte, pero ao 100%. Eso xa se viron casos moi radicais, non? Pero, bueno, é como unha fase moi primitiva, non? Do que vai a pasar no futuro, penso. Fai moi pouquiño que se empezou a estudiar isto, non? 20 anos, nin eso. Entón, penso que esa é unha das razóns que teño esas líneas de investigación no laboratorio, a ver se saco financiación por ese camiño. Pero non, penso Pois oxalá. que un pouco a nivel de medicina para o futuro vai ter que ser así. Non, cada persoa é individual e hai que mirar desde ese punto de vista, non pensas así, non sei que non podes dar o mesmo tratamento para dependendo de moitos factores. En saúde mental, por desgraza, ainda estamos tamén moi ao principio da medicina personalizada, pero sí que, por exemplo, agora en Compostela xa se poden facer análises sobre todo de metabolización de fármacos, non? Que creo que xa comentei en algún outro directo. Entón, iso permite, polo menos, ter unha aproximación a como vai responder un paciente a determinados grupos farmacolóxicos. Entón, é como o inicio xa da medicina personalizada, non? De alguma maneira, nos contamos, non? E esperamos que isto sexa moito máis preciso no futuro, pero xa sería como, digamos, o primeiro chanzo desto que vai vir, non? De que podamos saber que fármaco lle temos que dar a cada paciente, que sería un paso adiante moi importante na psiquiatría. Especialmente, non? Porque en psiquiatría tamén hai a farmacoloxía queda un pouco desfasada, non? Ás veces, sí, eu sempre digo que ás veces tiramos un pouco con escopeta de perdigóns, non? Sí. E así en ráfaga, entón, malo será que algo non funcione. Claro, isto ten que cambiar, non? Isto é un pouco empírico, mentras non teñamos nada mellor, teremos que facelo así, pero evidentemente a idea sería poder afinar un pouco máis, non? En lugar de escopeta de perdigóns, pois ter un dron con teledirixido para ir exactamente á diana que nos interesa. Mira, comentaban tamén por aquí que onte na charla de Ciencia e Tal que tiveron a María Ríos, a investigadora productoral da USC, que tamén falaba de investigación empregando a fluorescencia para atopar as inflamacións tamén na COVID persistente. Non sei se coñecías este traballo. Sí, non sei, empregando, pero a fluorescencia de que? Non sei que tipo de fluorescencia. Non sei se queres querer engadir algo ao comentario, se está por aí polo chat. Serían o mellor, entendo que serán marcadores, posiblemente. Sí, marcadores de resonancia magnética con diodos ou algo así, claro. Si, non, de feito foi o que se fixo, por exemplo, neste... Quinina de Laura. Creo que... Sí, foi o estudo que se fixo, bueno, detectar o antíxeno do SARS-CoV-2 nos enterocitos, no sistema gastrointestinal tamén empregaron diodos así fluorescentes para buscar onde estaban localizados. Porque este, a maior parte, é un dos problemas que hai. É dicir, o virus entrou no corpo, pero non se sabe moi ben se saliu de todo ou non. E esa é unha das teorías da COVID persistente, non? Que pode que este causando esta inflamación local, pero que non se divide e non se detecta pola PCR nasofarinxea, pois non se fai outro tipo de análise, faise o da saliva tamén, pero tampouco é moi efectivo. Entonces,
Sí, probablemente. Non coñezo o estudio de María, que raro, e non buscar agora. E Pois non buscar precisamente despois. agora, a continuación, queríamos preguntar pola COVID persistente, precisamente, porque neste artigo que saiu en Nature, falabades de máis de 50 secuelas provocadas pola COVID a longo prazo, non? Entón, parece que isto da COVID persistente é unha cousa bastante complexa. Sí, é complexa, xa levo falando moito diso, pero creo que vais a falar moitísimo máis, non? Porque ben, é as consecuencias, non, que vai quedar. Unha vez alcanzada a inmunidade e todo o mundo máis ou menos con certo grado de protección, uns países máis que outra, pero, bueno, ao final, pois vamos ter algún tipo de anticorpos ou de inmunidade celular contra a COVID, entón, pero, bueno, que a xente que pasou a enfermedade e o virus lle atacou máis profundo, pois sí que ten estes síntomas neurolóxicos ou síntomas de todo tipo de síntomas persistentes. E se queres probamos a facer o que che comentaba antes de compartir. Porque non o teño aquí, non. Compartir este artigo que publicáramos, compartir pantalla, non? Lá vai. Sí. Como tedes isto en español? Que O programa, no? A ver, aí vai. O Stringer é que non nos deixa telo Xa. noutro... Xo .gal, que tome nota. Sí. Change.org para que teñamos Stringer en galego, por favor. Exactamente. Non sei se vedes así, vedes algo, non? Sí, a ver, un momento que vou Xa no me quitar e apunto, por poñer. Aí está. Agora. Ok. Bueno, este foi un traballo, como vos comentaba ao principio, que é o que se publicou en marzo. O noso traballo que fixemos de a metaanálise de COVID persistente, publicámola en preprint en xaneiro, a finais de xaneiro, e despois en Nos Diario tiveron exclusiva de aquí está o teu artigo, Iria, que moitas veces leo algún, moi ben, logo gustame como escribes. Moitas gracias. Susana Rois, e nos publicamos este que escribín con co amigo Guillerme, que é un psicopedagogo e mestre nun colexio. Estivemos falando de como o COVID persistente podería afectar os cativos. Fixemos este traballo de cando os síntomas da COVID non desaparecen e o impacto na saúde física e mental a longo prazo. Pois este máis ou menos é un esquema, é un resumo do traballo de COVID persistente en adultos e intentamos facelo comparativa coas crianzas. Vese ben ou vese un poquinho borroso? Vese ben, non? Mais ou menos. Vese ben, creo, non? Vale. Sí, que comenten aí polo chat. Eu polo Sí, menos na sí, pantalla estou no vendo ben. Vale, perfecto. Pois con Guillerme fixen este traballo, escribimos este artigo, eso no mes de marzo, fixadevos, levaron Nos Diario levaron a exclusiva antes que Nature, xa se publicou. A parte non se cambiaron ningún porcentaxe, ningún dato, foi o traballo tal cual. Pois este foi o artigo que se publicou, pois decatamos que analizamos todos os traballos que se publicaron no 2020, fixemos unha metaanálise estadística das porcentaxes dos síntomas pois ben, dende todo tipo de síntomas, non? Principalmente neurolóxicos, que eran dende a fatiga, que o 60% da xente que se recupera da fase, que supera a COVID, digamos, supera a fase aguda, pois o 60% en fatiga. Hai que diferenciar un pouco, é dicir, o concepto de COVID persistente é moi ambiguo e ainda segue a ser, e non hai un concepto, non hai unha definición moi clara, e non se dan posto de acordo. Moita xente considera que a partir das 3 semanas xa é COVID persistente porque xa pasaches a fase de infección, xa estás ben e volves a ter síntomas. Outra xente di non, pois, aunque teñas síntomas hasta os 2 meses, eso non é COVID persistente, ten que pasar 3 meses. A partir dos 3 meses, entón, é un pouco difuso. Entón, algúns dos traballos consideraban COVID persistente a partir dos 2 meses, a partir dos 3. Nos collemos a definición dos traballos publicados, non? O que tomaban eles como definición. E hoxe en día ainda segue sendo un pouco o concepto ambiguo, pero digamos que vai dende os 2 meses ou 3, que os superaches, que te infectaches da COVID, co SARS-2, ata agora, ata un ano e medio,
O último traballo, creo, o máis longo é de 12 meses despois da enfermedade. Pois ben, van dende hai moitas afectacións cardíacas. Isto é o traballo en adultos, non? Onde polo menos presentaban un síntoma, o 80% das persoas presentaban algo, parecíalles algo. E despois máis 2 ou 3 síntomas. E vai dende problemas gastrointestinais, trastornos digestivos, 12% dos casos, dor nos artellos, ollo, o 20% dos casos, palpitacións, problemas cardiovasculares, miocardite, dor de peito, 16%, despois tose persistente, bastante común, 16%, a disnea, pérdida de pelo. Isto era máis ben nas fases iniciais, nos primeiros 6 meses. É un pouco confuso, non se sabe se é pola infección do virus ou é pola ansiedade que se xenera haber estado contagiado. Entón, a pérdida de cabelo é algo un factor moito de ansiedade, é relacionado co estrés. Entón é un poquinho ambiguo isto, se era realmente pola afectación da inflamación ou era porque tes estrés. Dor de cabeza, 44%, trastorno de atención, perda de memoria, etc., ansiedade, depresión, náuseas. Estes foron, en xeral, atopamos 55, pero este é un resumo. Tratamos de facer xa daquela unha comparativa cos pouquiños traballos que había en cativos, porque, ben, en cativos a maioría sabedes que non presentan síntomas ou presentan, ou os síntomas son moi leves, non? Apenas teñen síntomas ou son asintomáticos e infectanse. Por lo tanto, o problema, agora mesmo estamos a rematar o traballo da COVID persistente en cativos nas crianzas e non resulta-nos moi complicado porque os estudos que hai son tan malos, é que non, os test que fixeron ou son PCR ou son inmunoglobulinas ou anticorpos ou, é dicir, a maioría dos estudos non teñen controis, é un pouco complicado por iso, porque é moi difícil definir se un cativo pasou a COVID ou non. Primeiro porque non se fan os test, e cando non faz probas non sabes se é tivo ou non. E o mellor faz despois as inmunoglobulinas, pero o mellor xa se foron, xa desapareceron e non pasou a COVID, o mellor dices que non a tivo, pero tivo realmente. Entón, o problema que estamos a ver nos traballos é que atopan os mesmos síntomas nos cativos que están ben, que en teoría non pasaron a COVID, os que a pasaron. Son a maioría deles. Os traballos son malísimos e a maioría son destos que che mandan un test no teléfono, non? Un app. É que tens que responder as preguntas. E os pais responden ás preguntas. O teu cativo fixo o test? Non. Ten dor de cabeza? Sí. Ou ten ansiedade? Sí. Son horribles. Entón é moi difícil facer un bon metaanálise cando partes de traballos malos. Pero, bueno, este era un dos traballos dos primeiros que saiu, estaba bastante ben, tiven controles e todo isto. As boas novas é que os cativos teñen menos síntomas, obviamente, os que pasaron o COVID, pero hai cousas preocupantes, non? Por exemplo, hai que ter en conta de que tiñan máis problemas gastrointestinais, por exemplo, cos adultos, hai que ter en conta que poden ter perda de atención ou poden ter insomnio, o 20% dos que pasaron o COVID. A nos nos dando estes valores, os mesmos que había neste traballo, non? A metade dos que pasaron o COVID presentan un tipo de síntoma. Pero isto tendo en conta que os estudos non son unha maravilla. Poden ter problemas de miocardite, dor no peito, palpitacións, tose. É dicir, isto porque é importante saber, é como escribíamos aquí no artigo, escribiu esta parte Guillermo moi ben, cando iso que hai que estar atentos, non? Cando eres mestre ou cando estás na clase ou na casa, ou os pais, as familias, que ao mellor se os cativos teñen perda de memoria ou teñen un tipo de están desconcentrados por algún tipo de razón e non hai consciencia de que pasaron a enfermedade, pois pode ser que a pasaran ou non. É dicir, isto que significa? Non ten ningún tipo de significado excepcional de ir ao médico a tratarse ou miralo ou non pensar, sí, bueno, ten isto, ten un pouco de tose porque tivo a COVID fai 6 meses. Pois non, hai que ir, hai que consultalo e miralo e tratalo na medida que se poida, cos tratamentos que haxan ao alcance. O problema, como a todo, como non hai un estudo ben feito e non hai uns protocolos a seguir, non hai uns protocolos que os doutores médicos teñen, pasou a COVID, sí, pois hai que facer estas probas, non? E hai que mirar estes factores de risco e hai que mirar que biomarcadores poden
indicar que pode desenvolver outra enfermedade ou este tipo de cousas que é o que se está intentando investigar agora. Pero ben, que os cativos teñen COVID persistente tamén é unha realidade, que non se que é moitísimo menor que os adultos, por sorte, sí, eso tamén é verdade. Pero ben, que hai que ter en conta tamén, non? É que aquí nos Estados Unidos, por exemplo, subiron moitísimo máis os casos que nunca, porque claro, é o conxunto da poboación que non ten acceso ás vacinas, si hai moitos cativos que teñen sofren no grave e, bueno, moitos faleceron e teñen COVID persistente, entón é iso que fan falla máis estudios máis rigurosos, non? Co que está saindo hoxe en día. Basicamente o que hai son cuestionarios polo teléfono aos pais, e non hai hai poucos estudios clínicos, a non ser dos cativos que realmente tiveron que ser hospitalizados, non? Entón, claro, xa ves que todos os que estaban hospitalizados, máis da metade teñen COVID persistente, iso é indudable. Pero os que non, os que pasaron enfermedades asintomáticos ou con síntomas leves, tamén poden ter un tipo de factor de COVID persistente. E iso é o que hai que, esa é a mensaxe que temos que ter en conta. Sí, mira, neste sentido creo que había por aquí un comentario. Despois vou ler o de Cris, porque facía unha aclaración sobre o tema da fluorescencia, pero aquí Tibegal pregunta se as síntomas persistentes son unha vez pasaches a COVID crítica, o sea, os casos máis graves, ¿no? Ou en calquera grado de gravidade. No, eso é moi interesante pregunta, porque obviamente todo o mundo vai pensar que ten que ser na COVID grave, e non é certo. Pode que pasaches a enfermedade con síntomas leves e depois apareceche algo. E iso é o que é un pouco preocupante. Isto pode ter varias explicacións, non? Hai xente que ten unha inmunidade ou ten inmunoglobulinas A que protéxete dos efectos iniciais respiratorios do virus no tracto respiratorio superior, é dicir, que bloqueas os efectos respiratorios, entón non tes apenas síntomas, pero o virus entra no corpo, non? E pode afectarche a outras rexións. Son os casos claros de miocardite, non? Na xente nova, que apenas tiveron síntomas e meses despois teñen inflamación no corazón. Teñen problemas a nivel cardiovascular. Ben, como vas a pensar eso cando pasaron a COVID asintomáticos, non? Pois é que o virus pode afectar outros órganos e a vía de entrada, que é a vía respiratoria, puido non detectarse nada, pero despois máis adiante, sí. Vou repreguntar unha cuestión. De todas maneiras, aínda que podan aparecer tamén casos leves, correlaciona nivel de gravidade con risco de producir síntomas persistentes? É dicir, é máis probable que apareza COVID persistente se o curso da enfermidade, digamos, foi máis grave? Sí. Depende que tipo de afectacións. Hai algunhas afectacións, as afectacións cardíacas ou, por exemplo, a tos persistente, eso sí que é máis predominante, estes síntomas son máis predominantes na xente que pasou a COVID grave, non? É que lle queda, non? Que lle queda esta tos crónica durante meses. Ou a noxia ou pérdida de olfato, de gusto, xa son indicadores de que o virus puido entrar no cerebro, no sistema nervioso, ou mareos, ou estas fibrículas, pois isto xa que se pasaches a COVID con síntomas, non? Pero hai outros síntomas que son curiosos que aparecen cando tiveches a COVID leve tamén. Entón, vai moito en relación, é certo que a severidade é un factor determinante para os síntomas, pero é certo que aparecen novos síntomas que nunca tiveches antes. Entón, iso é o que é curioso, é o descoñecido e é o preocupante. Mira, por aquí comentaba Cris do tema do directo de Ciencia e Tal, que di que a investigadora a que se refería investiga na Universidade de Edimburgo e en concreto investiga como usar a fluorescencia en neutrófilos como ferramenta diagnóstica. Centrábase nos pulmóns e coa COVID incorporaron o virus na investigación. Aquí menciona a Laura Veiga, que tamén estaba, que, non di que máis ou menos o mesmo. Si, non coñezo o estudo, pero se alguén quere buscalo para ter máis seguro datos. que vou buscar tamén o artigo de María ahora mesmo, despois cando rematemos. Non coñezo. Mira, Sonia, eu quería preguntarche se poden producir outros efectos a longo prazo na función cognitiva este tipo de secuelas, como por exemplo o aumento de enfermidades neurodegenerativas. Sí, este é un tema
polémico porque moita xente botou as mans á cabeza de como vas estar falando de enfermedades neurodegenerativas a largo prazo dun virus que ten menos de 1 ano e medio, non? Ou cando Claro. dicía que eu dicía os 6 meses despois da Sonia, creo que te Perdimos o muteaches. son, sí. Sí. Escoitas? Ahora sí. Agora sí. Perdón, non sei, bloqueei, non? Por accidente. Pois si, iso é o que cando comentaba isto, levábamos só 6 meses de pandemia, entón era un pouco exagerado dicir, non? Dicir que é un virus que pode causar unha enfermedade neurodegenerativa cando é un virus emerxente novo que non sabes o que vai facer, pero vías o panorama de como xoga este virus e como ataca, pois máis ou menos podes facer paralelismos, asociacións con outras enfermedades virais, e sabes que a presencia do virus xa se viu no líquido cefalorraquídeo bueno, iso é tecido cerebral, non? Isto é sistema nervioso, entón as manifestacións todas psiquiátricas que se asocian, neuropsiquiátricas que se asocian con inflamación no líquido cefalorraquídeo, pois teñen un vínculo, non? En canto a neurodegenerativas, os proxectos de que teño no laboratorio, por exemplo, estamos estudiando como hai unha correlación entre os golpes na cabeza que provocan inflamación e como isto pode aumentar gravemente hasta 10 veces máis o risgo de desenrolar enfermedades neurodegenerativas, como Parkinson, Alzheimer, etc. Pois se pensas o mesmo, pero tes a inflamación, en lugar de producirse por un golpe na cabeza, produce pola COVID, porque é a mesma inflamación nas células gliais e todo é o mesmo. Os mesmos mecanismos, pois máis ou menos pensas que pode acontecer igual, non? É o mesmo que esta inflamación preséntase na COVID persistente, produce esta néboa cerebral, esta inestabilidade, estar desenfocado e todo isto. Entón, é moi razonable que exista esta inflamación crónica, non? E a nivel de mecanismos moleculares, como funciona, pois ben, estas células gliais producen estas citoquinas que rompen as proteínas APP, que son as proteínas, non, que forman as placas amiloides, ben, as placas amiloides son as que producen a enfermedade de Alzheimer, basicamente, e así outras, é o mesmo que a sinonucleína, etc., non, outras enfermedades neurodegenerativas. Basicamente é isto, a degradación da mielina tamén. Xa se viu nos pacientes de Alzheimer, dos pacientes da COVID ingresados que tiñan disminución da mielina, eso xa se viu en imaxes de resonancia magnética. E hai moitas asociacións, non? Pero principalmente algo moi tangible, moi doado de analizar eran os pacientes con Alzheimer xa, que tiñan Alzheimer, e que contaxáronse da COVID e que sobreviviron a COVID e despois o seu proceso cognitivo degradouse enormemente. Non sei se iría tiñes pacientes dese estilo, pero, bueno, isto xa hai moitos traballos publicados, non? Acelerouse os procesos neurodegenerativos dos pacientes con Alzheimer. Sí, eu a verdade é que cando se me deu o caso, que sí que se me deu algún caso de paciente con Alzheimer que empeorou enormemente despois da COVID, a verdade é que, claro, eu penso como psiquiatra e ás veces tendo a pensar primeiro máis no psicosocial. Entón, atribuí nun primeiro momento ao illamento e a quitar probablemente as pacientes das súas rutinas. No? Xente que, por exemplo, podía ser visitada pola súa familia e que eso se estimulaba, claro, de repente cortáronse as visitas. Ou, por exemplo, xente que iba a un centro de día e de repente deixou de ir. A verdade é que atribuín nun primeiro momento ao empeoramento a ese tipo de factores. Pero era o que decíamos antes, no? Que poden ser factores sumados, o efecto directo, digamos, do virus sobre a neurodegeneración non quita tamén dos outro tipo de factores. Non? Claro, eso hai que correlacionar, non, cos outros pacientes que viviron as mesmas circunstancias de non visitas e non se contaxaron da COVID, non? Eles non aceleraron o proceso neurodegenerativo. Obviamente, os controles hai que fazer os estudos ben, analizar todo. Hasta agora, bueno, os que mostraban iso que realmente producían esta inflamación durante este tempo de hospitalización, que podía ser un mes ou máis, se estiveron na UCI, pois todavía máis, pois sí que é posible, non? E xa se viu con outras enfermedades virais tamén, non? Que a herpes e con todos, que ao ser un virus neurotrófico, pois que afecta os procesos neurodegenerativos.
isto que significa a longo prazo? Pois non sei, non se sabe, non é, o mellor non tivo tanta repercusión, o mellor foi somente un deterioro e oxalá non aumente os casos de Alzheimer, non, espero. Pero ben, estamos falando de un colectivo de xente moi maior, que ben, que sempre ten un tipo de predisposición, ten a microbiota tamén é distinta, ten moitos procesos neurodegenerativos teñen certo grado de demencia, encima, despois, esta inflamación sistémica pode acelerar estes procesos, non? Pode que algúns no futuro desenrolen Alzheimer ou non. Entón, iso xa é un pouco máis especulación, pero unha posibilidade moi certeira é... Claro, que de alguna maneira coincide, ¿no?, co que sabemos de como funciona este tipo de procesos. Por eso, ás veces, en ciencia podemos facer estas prediccións a longo prazo, non porque esteamos nese escenario, sino porque coñecemos cal é a etiopatioxenia da enfermidade, non? Como se desenvolve dende o punto de vista biolóxico. Sí, e non, estes estudos tamén, non, son outro indicativo, non, de estudos analizando as imaxes do biobanco en Inglaterra, que analizaron os mesmos pacientes estes cambios no volume da masa gris, no lóbulo temporal, onde está o hipocampo, o hipocampo fixose máis pequeno, e estes deterioros de memoria cognitivos, é unha realidade, non? Entón, hai que facer os estudos ben e analizar as consecuencias. Tamén hai moitísima investigación en Alzheimer, ben, o importante é identificar, como sempre, non? Dar co diagnóstico e detectalo, e despois intentar aplicar os tratamentos que hai vixentes agora. Ben, e por rematar así con un pouco de rayo de esperanza, un pouco en positivo, cales son os efectos que esperamos das vacinas sobre todos estes síntomas de COVID persistente? Pois é tamén unha incógnita. Eu penso que, bueno, os datos que hai polo momento, pensase que sí, que despois de vacinarse, pois que as vacinas, unha das teorías de COVID persistente porque acontece é porque o organismo ten produce estes autoanticorpos que atacanse a si mesmo. Entón, as vacinas o que fan é bloquear isto, non é bloquealo de unha maneira de que non teñamos esa reacción e bloquea esa inflamación desa maneira. E, polo tanto, sí, un porcentaxe bastante alto, 1 de cada 4 pacientes de COVID persistente despois de vacinarse recupéranse. Algúns recupéranse os síntomas ao 100%, outros recupéranse sustancialmente, pero ben, son datos tamén un pouco ambiguos, non? Entón, moita xente recupérase e non se sabe se foi pola vacina ou non, pero, bueno, é un porque se porcentaxe... siga a recuperar, non? Porque o curso da enfermidade xa era a recuperación. Sí, porque se recuperan por outros motivos, pero outra xente que sí, que os 2 días despois de vacinarse que tivo unha recuperación moi notoria, uns síntomas desapareceron. E isto achácanos o papel que teñen esta produción de inmunidade das células T ou dos autoanticorpos que se bloquean despois da vacinación. En realidade, están cos estudos, cos ensaios clínicos, hai varios laboratorios aquí, o principal na Universidade de Yale, que están liderando o traballo que ten 44.000, 45.000 pacientes de COVID persistente, están mirando o efecto das vacinas antes e despois, entón, cando saquen as porcentaxes finais, eu penso que é máis ben tamén unha análise demográfica, certas persoas que reaccionan distinto a un tipo de vacinas ou outras, entón, daí sacarán unhas conclusións. Non creo que sexa algo moi xeral, moi xeneralizado. Algúnas persoas recuperaránse despois da vacina ou non. Creo que non é algo moi estándar, digamos, que teñen que dar máis datos disto. 1 de cada 4 ainda así parece bastante notorio. Por lo menos non empeoran. É unha posibilidade como para que compense vacinarse, non? Porque, en todo caso, pois non pasará nada e tes un 25% de posibilidades de mellorar. Entón, dache unha inmunidade super forte, 2 doses de vacina e ainda así haber pasado a COVID, dache unha protección absoluta, total. Claro. Ben, Sonia, pois non sei se queres engadir algo máis. Creo que se che foi un pouco... Perdón? Digo que creo que se che foi un pouco o micro, non sei se che entendeu o que dixeches. Sí. Non sei, así mellor. Igual o toquei sin querer. Sí, non sei. Nada, Sonia, pois
decía que non sei se querías pois aclarar algo, engadir algo máis ou falar de algún outro tema así xa para ir rematando. Non, nada, non teño nada, encantada de falar con vos. Espero que non me enrollara moito con temas moi técnicos No, eu nada, penso que quedou super ben explicado e moi interesante, ademais, Moi interesante. é eu unha tamén pasada. aprendí moito de ti tamén, Iria, pois encantada de coñecerte. A ti non te coñezo, Javier, de Sí, prensa, vamos, pero a sí, Iria no, sí que lle li moito, pero eu con isto teño que contar unha anécdota, porque hai uns anos, recordo que Praza Pública me chamara para que estaban facendo unha reportaxe polo Día das Letras. E para facelo coincidir con motivo de se podía contar ou se podía falar de ciencia en galego e demais. Eu dixen: bueno, vale, pois sí". Eu tiña un proxecto que se chamaba Moléculas en Galego, onde subíamos así pequenas infografías así sobre sí. determinados temas relacionados coa química. E recordo que me falaran de Praza e, bueno, pois sí, vale, pois foron 4 preguntas. Eu pensei que era unha cousa así normal, pero claro, logo cando saiu a reportaxe aquel día e vin que estaba, bueno, con Iria só sabía, pero eu a Iria xa coñezo de hai anos, temos amizade, coñecémonos e tal, sabe que a admiración ademais é enorme a que teño por ela. Pero É claro, mutua. despois de aí aparecían Xurso Mariño, Xacobo de Toro e Sonia Villapol. E dixen eu, que fago eu aquí entre esta xente? Cando vin todos os nomes, Sí, creo que fora claro, me parecía impresionante todo xente nos seus campos, que é unha pasada todo o que facedes, e se hai síndrome de impostor, eu tiña nese momento polas nubes. no, sí que me acordo, fora Marcos Pérez, non, que organizara. Sí, Sí. sí. Tiene estivo moi ben esa reportaxe. É porque non, é dicir, o que me pareceu raro é que me preguntara, non? Xa, Porque me obviamente sí que se pode falar iso, de que gracia ten esa pregunta, iso en serio unha pregunta logo, porque non, é dicir, non falei, non sei, home, sí, entendo dende o punto de vista. Eu, por exemplo, fixen a carreira e fixen bioloxía en Santiago e creo que só tive un profesor que me falou en galego, tío, xa. que me deu moito falan de, non sei agora mesmo se mellorou a cousa, pero eu, Eu polas noticias que me chegan, non. Eso que non. eu non sei cantas asignaturas tiven, pero moitas por curso, e acórdome, Manolo Rei de Bioquímica, de segundo de carreira, creo que foi o único profesor na Facultade de Bioloxía, cando estudiou a carreira, que me dera a materia de bioquímica en galego, pois me gustaba tanto, non? Pero bueno, eso non quita nada, non? Eu creo que escribín todos os meus exames en galego, así me foron as notas, non? Creo que escribín todos os exames en galego e algúns moito non lles debeu de gustar. Pero, que máis dá, non? É como expresas, é como escribes, non vexo ningún tipo de inconvinte para non falar o mesmo que falas de outra cousa, pois para falar do teu traballo. A mí non se me cambia o chip. Se me cambia inconscientemente é o inglés directamente, Claro. Claro. porque estás lendo toda a literatura e a mellor venche palabras que nunca na túa cabeza as traduciches de inglés a galego, pero isto de o castelán por medio non sei que pinta, que me molesta máis traducir ao castelán que falar como penso, non? Fora unha reportaxe rara, case digo que non, porque por ser absurda. Que pregunta é esa? Rompíaches a liña argumental. Non. Pero bueno, Claro, entendo, claro. é broma, non entendo que hai problema Claro. dese tipo, pero bueno, non, Claro. nunca fixen ciencia en castelán, por exemplo, nunca tive unha ocasión. Foi en galego, en catalán, porque estivo en Barcelona, en Claro. francés, porque estivo en París, e pus en inglés, pero en castelán nunca me pasou por aí. Obviamente é outro tema, ora escribo en castelán moito, non? Pero, é dicir, creo que Sí, sí. non sei onde está o inconvinte aí co galego, ca balea negra. Pois sí. No, pero Sen dúbida. foron moi boas reportaxes, sí, me gustaron. Hai un vídeo destes, viche o vídeo? Sí, Ajá. tamén. Sí, bueno, está aí, puxémolo agora polo chat a ligazón
da propia web e creo que dentro da reportaxe estaba o vídeo, así que quen o Sí. queira mirar xa é de hai 3 anos, creo, unha cousa así, Sí, no. 2018, xa Sí, eu pensei que era hai pouco, pero claro, sí, xa hai no, un Para min todo de antes da pandemia é hai 1.000.000 de anos. certo. No, Sí, sí. traballan moi ben en Praza, fan reportaxes boísimos. Sí. Non? Sí, e sobre todo con isto da este xa máis de ano e medio que levamos de pandemia, o tema do tratamento dos datos foi impresionante Foi o traballo impresionante. que fixeron, é Sí, un non sei. traballo Xa os moi felicitei grande. nalgunha ocasión e Sí, non eu penso que xunto con Gueciencia fixeron un traballo impresionante de xornalismo científico moi non, bo. non. E nos Ujú. diarios tamén, non? E nos diario tamén, sí, sí. Non, todos os medios en xeral, non? É dicir, algúns Sí, sempre sí, buscaron polémica para saír aí, para chamar máis a atención con titulares escandalosos e tal, pero creo que máis ou menos os medios souperonse adaptar moito ás circunstancias, non? E a proba está en que a poboación se vacinouse aí masivamente, non? sí, E iso aquí non pasa, aquí hai máis negacionismo e anticiencia, por exemplo, que en España, en Galicia, non? Aquí hai moitísimo anticiencia e é aceptable que o haxen, claro. pero iso é moito polos medios, polo traballo dos medios, non? Que non, aquí non difundiron tanto como alá. Aquí hai xente que non se enterou aínda que houve unha pandemia. Xa. Xa, a verdade é que algunhas imaxes que chegaban eran un pouco, de apocalipse, pero bueno. Cruzar os dedos, que todo vai mellor. Sí. Pois nada, mira, decíanche por aquí que moitas grazas, que estivo, moi ben explicadiño todo, decía ti legal, Senín Díaz Mon decía que moi instructivo, que moitas grazas, e tamén, Bea creo que comentaba por aí arriba que moi interesante Sonia, mil grazas polo teu tempo. Nada, graciñas a vos. E Dá tamén gusto e tamén Cris decía que é falar así de vez en superinteresante cando. e que es unha comunicadora excelente. Eso penso que A verdade é que sí. opinamos todos os que estamos aquí. Genial, alégrome que vos Temos esa sorte de ter unha comunicadora en galego tan xenial como Sonia. Así que nada, un pracer, como decía Iria, nada, empezamoste a que cando queiras que volvas a Balea Vermella, que estaremos encantadísimos de volver a recibirte e volver falar sobre estes temas tan interesantes. Moi ben, nada, invitade cando queiráis, invitade outra vez e facemos outra conexión Houston-Compostela, non sei onde estades en Compostela, non? Sí, bueno, Compostela e Pontevedra, sí. Pontevedra. Sí, sí. Territorio galego, entón. Exactamente. Moi ben, Vale, pois iso, graciñas a moitísimas vos. grazas.